cultura, en normalización lingüística, en todos os sitios a donde me dirixín nas outras ocasións. Sí, votos a favor da declaración. Sí, xa estaba con eso aquí neste chapito. Rogos e preguntas. Primeiro, falar da moción de urxencia, porque non tuve un momento de falar, que xa se empezaron a presentar as urxencias do grupo mixto. Nos esta moción trouxémola de urxencia, porque nós previamente xa a meteramos por rexistro, pero claro, como as que se meten por rexistro, pois non se van a orden do día, nunca, pois... Non, eu non recordo ninguna moción do PSOE máis que esta, nesta legislatura. Si, houve unha que xa a meteramos por rexistro e non veu no punto do día, que depois trouxámola de urxencia, que se votou a urxencia e votouse a favor. Que, se mal non recordo, bueno, presentamos dúas por educación. Entonces, pois, eu outro día na comisión informativa, eu comenteino, díxoseme, pois, metedía por urxencia. Eu sabía que no punto do día non iba a vir, entonces, metémola por urxencia. Rematado isto, eu quería facerlle unha pregunta sobre unha cuneta que hai en Pascual, que desborda todos os anos. Eu fui a ver... Na entrada da riba da aldea? Sí. Un pouco por desnivel, un pouco por... Pero, bueno, a verdade é que eu sei que son cansinos sobre este paso. Eu creo que a auga é o cancro peor que hai para as vías públicas, cando circula por riba delas. Entonces, a pregunta é se van tomar medidas con ese cuneta. Outra pregunta é se despois de 12 meses que nós trouxemos a pleno en rogos e preguntas sobre a falta de señales viarias que hai, que a roubaron ou por motivos que foran. Esas señales siguen sin estar. Mire, bueno, contesto yo despois. Eso pasa como cos indicadores das aldeas, siguen estando en mal estado despois de un ano que nós o trouxemos aquí. E quería, se me podía informar sobre as subvencións a equipos de fútbol deste concello. Creo que son de 1.000, se non me equivoco, falo de memoria, 1.500 euros. Ao noso parecer, parecenos que é pouco. A mí tamén. E non sei se todo tipo de agrupacións ten a mesma subvención, porque hai agrupacións onde necesitan menos campos que teñen os mismos. Falando de equipos de fútbol, gustaríanos saber como está o tema do céspede de Cabanatán, porque os céspedes, os de caucho, teñen unha fecha de caducidade. Creo que se non está caducado, moito non pode faltar. Gustaríamos saber onde está ubicada a Asociación Deportiva de Taekwondo. Donde fai a súa actividade? Non, a actividade non, onde está ubicada. Todas as asociacións teñen un enderezo. Un enderezo? Eu non sei contestarei, non posso importar que mirar no registro de asociacións e mirar cal é o seu enderezo. Ahora mismo non me podo decir. Nós, en principio... Sei algunhas dos membros de onde son, pero non sei cal é o enderezo da asociación. Gostaríamos saber que se vai facer unha mellora do viario de Soana Aldea Grande, porque o presuposto é de 33.000... Porque non é toda. Se lle digo. De 33.000 euros, porque nos parece, a mí parece, un pouco en coñecemento de causa, parecemos moi poucos, pero o que hai que facer, non sei. Pouquísimo. Coincidimos. No,
Non, de momento non teño máis. Gustaría non saber se van contestar as preguntas do pleno anterior. Sí, sí. Vamos a contestar. Sí. Non contestar algo máis. Agora mismo non, agora vai a facer vostede a solicitude e logo eu contestaría as preguntas. Estas ao mellor algunhas poden, outras non, pero que se contestarán no vindeiro pleno e das do pleno anterior que están aquí presentadas, teños aquí, irei contestando. Bueno, outro día fixen aquí, bueno, no pleno dos presupostos, saquei aquí o tema do campo de fútbol de Cabanetán, acaba de sacar o compañero do Partido Socialista. No último pleno fixe unha pregunta á conselleira delegada en Deportes, a Mariel, se tiña coñecemento. Resulta que nós temos coñecemento por o equipo por a xunta directiva dese club que vai haber un cambio. Bueno, María contestónos que non tiña constancia de que ningún xogador se lesionara nin de demandaran que había que cambiar ese campo de artificial. Foi o que se dixo no pleno pasado. Sabemos que vostede tuvo... Está dicindo a concelleira que non dixo eso. Pero no le nada del césped. Preguntei, vostede díxeme que non. No, yo no le nada del césped. Bueno, pues está na acta para que cando se salga, para que vostede... Puede revisar el pleno cuando quiera, yo no le nada del césped. Para ello, pues vostede díxeme que non tiña constancia. Que non tiña constancia. De la lesión. Non entre... Que resolver, vostede díxeme que non tiña constancia de lesión, nin de que todas as demandas que se fixeran nese campo se lle fixeran. ¿Cuántos informes médicos hay? Pois varios. De María, non Está aí unha persoa directiva, está aí, que despois se quere pode falar. A ver, sí. A parte xa falaron comigo, todos. Entón, sabemos pola parte da directiva que se vai cambiar a subvención que hai para os cambios dos vestuarios de Cruído para cambiar para o campo de erva. Que se iba a intentar, verdad? Si era posible. Siga, logo Aí, explico. a mí foi o que se me transmiteu que vostede se comprometeu a que o... No. A mí foi o que se me transmiteu No, pues que vostede... seguro que non. Eu non creo que ningún dos do campo de fútbol, dos do equipo do Cabanetán minta, non o creo. E todos eles, un deles presente e outros máis, estiveron aquí comigo nunha reunión e eu dixenlle que eu iba a facer o día seguinte con todos, eu fixen e o que me falta é reunirme con eles para contestarles que pasou en todos os intentos que fixe. E vostede iba ter unha xunta de portavoces con nós para comentarnos ese cambio. Non, para comentarlo aí cousas que vostede pideu, como el tema da mancomunidade, que está pedido aquí. Por suposto, claro, está pedido. Pois claro que está pedido, e por eso vou a tratar. Vale, porque si vostede pode vir. María, xa verás. Non, por favor, señor Moledo, por favor, señor Moledo, faga os robos. Bueno, pois gustaríanos saber que hai de verdade se se vai cambiar a subvención, se non se vai cambiar, se vai cambiar o préstamo que temos. Siga. Despois, queríamos saber que despois dun ano que vostede dixo neste salón de plenos que o inventario de bens patrimoniais, demaniais, etc., que iba a estar listo, que se iba a aprobar no seguinte pleno da corporación que saíra, un ano despois vemos que ese inventario de bens ainda non está. Queremos saber como vai. Levamos 5 anos preguntando como vai ese inventario de bens. Queríamos saber o estado actual. Despois, quería saber porque non se fixera o noso roubo de ter unha xunta de portavoces do pleno anterior ordinario a este, porque creemos que hai cousas moi importantes de falar da mancomunidade que vostede nos ten que contar, porque vostede está representando ali a toda a corporación e a todos os veciños do concello. Creemos que é necesario, queríamos saber por que non se tuvo nun mes e medio, máis dun mes e medio. Queríamos tamén saber, bueno, díxosenos que os presupostos deste ano iban a ser que eran garantistas e realistas. Sí. Consideramos que non son nin garantistas nin realistas, por varios motivos. Porque a factura da mancomunidade aumentou, naquele pleno se lle dixen a vostede que non había nada para pagamento de débeda da Diputación, que agora que non había nada para pagamento de Diputación, que agora queríamos saber que obra do pos complementario vai sacar vostede. Ninguna.
Ninguna, vai facer as dúas. Siga, por favor, que logo explícolle. Porque hai que facer unha aportación para pagamento de débeda, Por favor, siga. que xa Déxeme que logo lle explique como é, para que non estemos dando informacións confusas e... a Diputación da Coruña non pode complementar o Concello de Lousame para lle retraer unha cantidade xa a propia Diputación. Ai, Dios mío, Explicou a señora diputada nunha xuntanza que tuve con ela na Diputación Provincial. Pois eu lle vou explicar outra vez e lle vou a dar unha tabla que teño remitida pola Diputación. Vale, vamos a ir, fago robos. Bueno, pois queríamos saber que obra vai sacar do post complementario, xa que se hai que devolver parte a Diputación da débeda co post complementario e o post complementario é moi pequeno este ano, e queríamos saber que obra vai sacar. Queríamos saber tamén, porque a acta que quedou outro día enriba da mesa sin aprobar, porque non se trouxo a este pleno, como se dixo que se iba a traer, está vostede a tempo de pedirme disculpas por chamarme a alcalde sucedáneo. Eu, personalmente, contra vostede non teño nada, pero vostede parece que sí, que ten algo contra mí personalmente, pero bueno, non pasa nada. Hai que saber con quen se fala moitas veces e non insultarme diante de meu tío, como fixo vostede. Por favor, siga, non estamos na taberna, siga. O período de medio de pago do Concello é de 41 días. Queríamos saber se era porque os presupostos foron aprobados tarde. Arrastro que había que ter aprobados os presupostos no último trimestre do ano e tuvámonos igual que o Goberno do Estado, siga. A principios de abril. E non estou gobernando no Goberno do Sí, Estado. que está, siga. Non estou Por gobernando. favor, siga. Pero usted me está interrumpindo, eu estou contestando a vostede. Eu digo que siga, non lle interrumpa, non lle avance. Eu non estou gobernando no Goberno do estou Estado. apuntando todos os seus robos. Sí, é máis as preguntas. Despois, no informe de Paula, da secretaria... A secretaria quere decir, non? Si, no informe que a secretaria, agora quero buscalo, non quero meter a pata... El informe de resumo de control financiero dos exercicios 2023, na página 5, creemos que hai un erro aí nese informe, porque está sendo nombrando o Concello de Porto do Son. Maname. Digo para que o corrixa. Pero xa se dou conta, xa corrixiu. Non sei, eu leí o informe e supome que salir ali Concello de Porto do Son. Está na página 5, por eso eu estou dicindo para que se corrixa. Creo que é meu deber ler o informe, se veixo un erro, pois que teño que dicilo aquí. Despois non podemos concordar cos informes da Secretaria de Intervención co de pasar a transferir a Diputación cargas do Concello, de transferir cargas do Concello de Diputación, xa que vostedes teñen que facer o seu traballo e teñen que conseguir o persoal. Ese é o traballo que ten que facer... Repítame a pregunta porque non podo nin anotala. A secretaria nos seus informes fai alusión de que hai falta de persoal, que ela está facendo tarefas que non lle corresponden, etc. Eu creo que vostede ten que facer o seu traballo, o seu equipo de goberno, porque están cobrando 3 persoas, e teñen que facer todo o posible para que esas plazas se cubran. Se a día de hoxe non están cubertas... Sigo sin saber a pregunta. Cal é a pregunta? Estou facendo un robo, non pode... Robo pregunta, sí. Cal é a pregunta? Bueno, pode ser... Neses informes, a secretaria... Eso xa non entendí. Está dicindo que transfiramos a Diputación da Coruña servizos e nós, dentro do BNG, queremos dicir que non estamos de acordo con que se transfira ningún servizo de Diputación, xa que estamos en contra das Diputacións e o que queremos conseguir é que as Diputacións se libren de contido. Tamén queríamos saber que pasou ca subvención de taekwondo, porque non nos quedou moi claro, porque se pagou fora do ano esa subvención. Ainda hai prazo para justificar. Non, xa non, é do ano anterior, é un reparo. Do 22? Si, é un reparo, e queríamos saber que pasara. Non, eu podo decir, o técnico xurídico da parte está de baixa por unha lesión, e, bueno, cando volva, que recupere o expediente, lo siga, que é o tax do Concello de Lousame.
Vale, queríamos pedir que, por favor, nos invitara aos datos de representación que fai o Concello, en representación, porque creemos que a corporación municipal non de todos. Xa o vimos nos entornos maiores, como ali era, que se me sorprendeu. Oiga, que hai un concelleiro máis nesta corporación, que me sorprendeu bastante. Sí, e gusta, ya que sí. Non, pois non me gusta nada. Estamos nun estado laico, que eu sepa. Entón non sei que pinta o cura de Noia, que tamén fai de cura aquí no Concello. No Concello. Sí que... Será nunha parroquia. Non aparte do Concello, pero prefiero que non fei. Non me sorprende que estea en pleno século XXI ali na mesa presidencial o señor párroco, cando estamos nun estado laico e confesional. Gustaríame saber a que ven esa invitación do señor párroco. E sobre todo, gustaríame saber, porque me sorprendeu, creo que estaba ali unha conselleira do Partido Popular. Non estuvo na... Non quedou sentado. Pero a saludar porque era iba para un acto. Que esa era a minha pregunta, porque non se veía ali nas fotos na mesa presidencial. É que non estaba. E parecíame raro que tendo unha conselleira que se poña o cura que non se poña a conselleira. Que queres que che diga? Non estamos... Somos vagos, pero non estamos locos. Entonces, a conselleira pasou por ali e invitamos... Bueno, era unha comida, señora alcaldesa, do Partido Popular. Non, había moita xente do seu partido... Era unha comida do Partido Popular. Eu, se sabes que non teño interés ningún en ir a esa comida, pero creo que a corporación... Creo que a corporación ten dereito a asistir a esa comida como calquera comida. Eu sei que usted non vai a ir, ningún interés. Pero mellor algúns de ustedes van a vir e vou nos invitar para a próxima. Eu non teño ningún interés en asistir, se lo dicen bastantes veces, pero creo que é unha falta de respeto á corporación municipal. Me invitan os alcaldes de outros concellos, como me invitaba a Pobra, me invitaba a Riaño, a Portodesón, nunca asistí, pero non por facer un desprecio a esa invitación, sino porque nós non o facemos a ese nivel tan grande e o facemos simplemente para as persoas maiores deste concello e o circunscribimos ao que é ámbito municipal, simplemente eso, vale? Sí, claro, ámbito municipal, pero creo que a corporación municipal, por lo menos unha invitación, non me Non se preocupe, vai a ter. Sei que eu non teño interés ningún en ir, xa que o dixo. A todos os concelleiros presentes aquí, cando teñades actos de deportes, de cultura, de servicios sociais, de todo, que lles manden unha invitación. A primeira, ao grupo mixto, e a segunda, ao socialista. Non, ao grupo mixto. Dígame negado, que non lle pasa nada por decirme negado. Mira, é que eu non teño por que non decirme negar. Teño que recordar non teño ningún complexo en decir negar, pero digo, non cando vostede me ordena. Non teño ningún complexo. Aquí hai complexo, sí, que debe ter outras persoas, eu non. Hai grupo mixto, hai grupo socialista, e é por a legislación vixente, non é porque está a alcaldesa diga, ahora vou a decir grupo mixto, non. Iso é así, vostede o sabe, vale? Pode seguir por rogos, por favor. Pero dentro do grupo mixto está o BNG, como podía estar outro grupo. A ver, vostede quere que... Queríamos saber se vai subir este ano os impostos. O 2024? Sí, se vai subir algún imposto, ou se vai ao final a crear algún imposto. Ben, alguna cousa máis? Non. Ben, vamos a empezar polas do pleno ordinario. As preguntas, vou ler a pregunta que vostede fixo e as que teño información para contestarle. A primeira do PSOE refírese á promesa electoral da Xunta de desdobrar o corredor a Santiago, cousa que non consideran prioritaria. E queren rogar ao Concello a que inste a Xunta de Galicia a desdobrar a ponte de Porto Bravo debido ao tráfico que soporta. A ver como contesto a isto. Vamos a ver. Eu creo que sí é importante desdobrar o corredor. Non o foi nun momento, pero eu vou a Santiago na semana, o saben os compañeiros, varias veces. E hai horas en que hai caravana de aquí e de alá. Creo que esa é unha necesidade que todos esperamos todos a que pase un mes ou dous e eso os que íbamos ao hospital por nós ou por un familiar noso a levarlo a certa hora había que ir antes porque hai moitísimo tráfico nesa carretera. As mesmas persoas, ao mellor que me piden ahora isto, o mesmo grupo, que non son persoas,
En algún momento, cando aínda había moitísimo menos tráfico, cando se puxeron eses conos que dividen para non ter accidentes, esas mesmas persoas pedían acuciantemente, eses mesmos grupos, volvo a decir que non son persoas, eses mesmos grupos volvían a pedir naquele momento que se desdobrara xa. Me chamaba a prensa preguntándome que opinaba eu, dei sempre na miña opinión, que naquele momento o que necesitábamos é máis seguridade. Se non se podía afrontar ese ano, que se tomaran medidas para os accidentes que estaba vendo, que non interfería, algo que se parase. Optaron polos conos. O tráfico aumentou hacia esta zona, moito. Entón, creemos que é imprescindible que se faga e canto antes. En canto de Porto Bravo, hombre, creo que se o pediran aparte, non comparando ca prioridade ese con respecto a carretera de Santiago, de Noia a Santiago, aparte que é corredor, que non é autovía, pois poderíamos facelo. Pero tal e como está comparando ca necesidade do corredor, eu creo que non hai que contrapoñer as necesidades. Que temos unha necesidade de aumentar a ponte, sí, de facer un proxecto, sí, de que xa está transmitido a quen hai que transmitilo tamén, xa a conselleira que foi nomeada María Allegue, xa fun a unha reunión e xa medio transmitín, a parte de outras peticións que volverei a facer. Eles teñen moi fácil, porque poñen o medidor, que iso que nos machacan a carretera o medidor, pero eu digo que argumento utilizo, o medidor de tráfico, estuvo aí colocado varias veces, e iso é o que dá. O que máis tráfico ten é o tramo que ven dende a salida do corredor ata aquí ao Concello para dirixirse pola vía hacia os seus destinos. Seguiremos intentando? Sí. Queremos que se faga? Sí. Igual que queremos que se faga os arranxos da carretera Noia Padrón. É a esperina outra legislatura, se fixo unha mellora do asfalto, non en toda, sino nunha parte na que, bueno, os niños están contentos, pero xa hai outra parte que non fixeron, que está moi deteriorada agora, e xe que trasladei. Contestei, creo. Sí, eu quería decir sobre isto que a mellor nós non nos explicamos de todo ben facendo esta pregunta. Nós non queremos sacar de prioridade ao desdobramento. Pero aquí... Sí, pero a mellor foi culpa nosa non explicarnos ou non plantealo ben. Nos, o que queríamos era dar prioridade á ponte de Porto Bravo, sin sacar de prioridade ao desdobramento, evidentemente. Son cosas diferentes. Claro. E non comparables. A pregunta iba máis enfocada á ponte de Berrimes, pero como é un acceso ao corredor, porque no seu día ibase a facer un acceso moi... Non, xa estamos usando moitísimo. Non, claro, que no seu día ibase a facer un acceso bastante mellor para o Lousame, pero bueno, quedou aí un pouco... Non quedou. Ou era ningún ou era este. Vostede cal prefire. E ao mellor non fora a xunta, Vale. Se me deixe intervir respecto a este tema... Quería contestar antes as preguntas do seu anterior. Sobre este tema. Ahora mismo, no Concello de Noia, están tratando de que a Xunta faga unha variante por la zona de San Lázaro que veña a dar aquí a... Xa sei, que esa era, desde o primeiro momento que non se fixo a rotonda, esa era o futuro. E aparte fun a mirar, fíxese, hasta fun con un técnico andando ao punto onde eu creo que teria que enlazarse. Que se está con ese tema, eu creo que nós como Concello tenemos que iniciar descolgado. É que non vamos a entrar nunca descolgado, non vamos a entrar. Si van a enlazar. A ver, eso fan en Noia porque, a ver, a ubicación da rotonda, o enlace que teria que seguir, se sabe vostede en que territorio están, por eso están facendo desde ali, porque están Noia. Pero a que máis servicio lle dá ahora mismo, tamén aos de Noia, pero a nós, sobre todo. Si tuvera continuidade cara ao centro de saúde, cara ao súper, pois, moitísimo. Sí, pero é bastante complexo. É unha obra jorobada, sobre todo en Noia, nunha zona... Bueno, non vamos a falar de Noia, xa que non se lle evidencia por non dir. Non, sí.
Segunda pregunta, lavadero de Lesende, xa ve que ahora está acabada, foi na vez, Sí. non? Xa ve que esta pregunta non a vou contestar porque xa veo como que No, non. Fontefría, tubos para condición de auga. Eu, se esta pregunta non a entendí, pero creo que... Creo que tampouco non se explicou demasiado ben. Porque eso foi no ver eu. Ten que ser un poste de portavoz. Mire, vamos a ver. Eu, pensando estes días, Informe onde é? Sí, sei eu, porque eu coñezo o Concello todo por sorte, e as necesidades tamén me atormentan bastante, as que non podo resolver. E cando se fixo un acceso, había unha persona que xa non está, e que non a vamos a mencionar, por favor, e que, bueno, había un problema aí, e quedamos en poñer un tubo, eu creo que aí, na entrada, que dá ao... Sabe que Barbo ten unha... Pero non me embargo. Donde? En Fontefría. Fontefría, Pois viña, xa lle descubrí outra barco. Dígame. Pasando Fontefría, Sí. hacia Barbo, xusto onde se acaba a aldea, hai un ramal a man dereita. Sí. Que sube, que hai unha casa blanca ali arriba. Despois de pasar a ponte? No, antes. No, antes. Sí. Eu creo que o concelleiro... Eu tamén, o que eu sei que somos dos ramales, sei o que lle prometí no ramal de lá, pero, bueno, non lle vou decir que se non xa despois vai ser unha Nesa cuneta hai un tramo que xa ten tubos de hormigón. Sí. E hai outro tramo que non o ten. Onde non o ten, non é solo porque lle vai comendo a finca, a auga, porque a raíz de facer o corredor, pois baixa máis auga por aí. Sí. Non é só que lle coma a finca, porque lle está comendo a finca. Ali hai unha inseguridade grande, porque a altura que hai que colleu a cuneta de lavar a terra por baixo, a cuneta debe ter metro e medio de fondo, máis, eso xa, a ras do terreno, máis outro pouco que hai hasta arriba. Bueno, era eso, creo que o propietario da finca creo que falou con concelleiro. Claro. Isto xa comentamos, vale? Sí, vamos a facer foi concelleira aquí, polo noso grupo. Sería Bea. Sí. Iremos ali a mirar e eu pensei que era Margo, como se ve que era Bea, e sí que hai pendiente de colocar un tubo en Bargo, pero... No, neste caso... Quedou pendiente por outro caso. Por un caso que non se podía facer nese momento debido á complexidade persoal e circunstancias dunha persoa. Cabaleriza, queren que se utilice remanente do orçamento municipal, extraña máis que os veciños de Cabaleriza dixeran eso, para habilitar acceso a que eu sou eu. Para habilitar acceso a núcleo de Millón desde a estrada provincial. Millón ten 3 accesos. Bueno, pero hai un que está bastante mal, Sí. é bastante estreito. Si é o que eu penso, non, estreitos son dous Sí, por vale, este. carai. No medio da aldea, pase para diante. Mira, ali unha rocha que hai. E pregunte a historia. E todo o que se fixo e se mellorou ali e se vai a seguir, pero non damos abasto. Porque iso fan os Queríamos obreros. saber, xa que estamos na Cabaleriza, si se Non, pode facer. vostedes saben todos que os proxectos que se presentan temos que adecuarnos a eses proxectos, non podemos facer outra cousa. Se eu non estou Entonces, dicindo ahora- que tenga un para darlle outro, No, que non podes. nós estamos Non, dicindo... pero non é quitarlle un, é que agora non podo modificar ese proxecto, podo retirarlo e presentar outro. Quitar o que teño presentado a Cabalariza e presentar o do Millón en lugar da Cabalariza. Non Nós non podo queremos facelo, eso. xa sei, bueno, pues habrá que esperar a outra convocatoria, a ver en que a resolución da Deputación finalmente que di. Podíame vostede, compañeiro, coller arriba encima da mesa da alcaldía unha sábana, que non é unha sábana, un folio A2, que está encima da miña mesa, que ten nomes de varios concellos e ten cifras, e hai unha subliñada. Gracias. Ben, grupo mixto, por aquí, comezou utilizando descalificativos, refirse a min, Vostede comezou utilizando descalificativos referíndose a que a alcaldesa nos toma por pagos, feito que tive que cortar e pedir, bueno, isto é, pero non é un robo este.
Cal era o robo isto? Que nos deixara de faltar a verdade. Mentireira, vale. En canto que? Pois agora mismo non teño o que lle dixe. Vale, Esta acta hecha. A alcaldesa lle dixo que